O equipo feminino das escolas de fútbol municipal Concello de Boiro comezou a segunda volta con derrota na Casa do Friol. As boirenses pechan un ano histórico na terceira federación no 10º posto e con 5 puntos de marxe co descenso. O último partido do 2025 do Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro foi o inicio da segunda volta da terceira federación e deixou boas sensacións no equipo a pesar de caer pola mínima en Friol. Sobre o verde viuse un encontro de alta intensidade no que as do Barbanza amosaron unha imaxe boa, competindo na casa dun rival que xoga ben e con bo ritmo, duelo que valorou de forma positiva o estrador do conxunto boirense Miguel Ángel Ramos. Se na primeira xornada da competición o Friol impúxose por un claro 1-5 o Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro, neste partido de volta as barbanzás deron a cara e loitaron por puntuar, pero o duelo decantouse para o equipo local por un detalle cando aínda non se cumpriran os 20 minutos de xogo. Unha falta na frontal da área considerada dubidosa polo bando do Boiro converteuse no 1-0 logo de que a dianteira local aproveitara o rexeitamento do lanzamento da falta. As visitantes lanzáronse con gañas ao ataque para poñer a igualada e dominaron nos últimos 10 minutos do primeiro tempo, pero sen acerto nos seus achegamentos, tónica que se viviu tamén na segunda metade. O tanto inicial do Friol imperou nun encontro no que as boirenses rozaron o empate e amosaron un bo fútbol. Este encontro correspondente á 10ª xornada foi o último que disputou o Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro neste 2025, agora desfrutando unhas merecidas vacacións, coa vista posta no seguinte encontro no que se verán as caras a Orzán. As boirenses son décimas e teñen 5 puntos de marxe co descenso, mentres que as súas rivais do 11 de xaneiro son oitavas e teñen 4 puntos máis que as do Barbanza. O primeiro obxectivo do 2026 para o Boiro é gañar este duelo, seguir crecendo para sumar o maior número de puntos posibles e subir postos na táboa para evitar posibles arrastres. Na primeira futgal, os equipos da comarca afrontan un descanso logo dunha 16ª xornada sen bons resultados. O Unión pecha o 2025 en postos de promoción, o ser o terceiro mellor equipo do grupo 5 e baixo parón cun empate a 2 ante o Flavia. Os rianxeiros adiantaronse no minuto 9 co tanto de Isma Cerqueiras, pero os locais empataron xusto antes do descanso. No 75 o Flavia tomou a dianteira e no último suspiro, no 94, os de Asados igualaron o marcador. O Abanqueiro perdeu pola mínima na súa visita ao Agolada e iso que se puxeron por diante no minuto 2 co gol de Óscar Alcalde. Os locais igualaron a contenda no 8 e no 18 Brais Outeiral adiantou de novo os boirenses, pero no 26 o Agolada puxo as táboas por segunda vez. No 40 os de Boiro quedaron cun menos por a expulsión de Andrés Ríos e os locais aproveitaron a súa superioridade para adiantarse no 66 co 3-2 final. O Abanqueiro é 14º e ten 3 puntos de marxe co descenso. Nos postos perigosos continúa o Valiño, que perdeu por 1-3 co Cordeiro. Os de Cabo tomaron a dianteira no minuto 8 e estiveron por diante ata o 70, cando os visitantes igualaron o marcador. E no 82 e no 95 deron ya volta ao partido para levarse os 3 puntos de Valiño. Tras esta derrota, os de Cabo da Cruz son 16º e teñen a permanencia a 1 punto. Mentres que no grupo 2 a Esteirana segue último tras caer con contundencia ante o Cire en Melide. Os muradáns non puderon conter o ataque visitante que impuxo o seu bo facer para gañar por 0-4. A competición na primeira futgal reanudarase a fin de semana do 11 de xaneiro.